Saúdos de Iago Gordillo. Que tal? Benvidas a Recuncho Gamer Podcast, capítulo número 85, número 11 da quinta temporada. Que tal? Saúdos a toda a xente que xa estades por aí polo Twitch. Oxe está a xente xa hai polémica. Hai que decir que igual que na radio non se entende moi ben ás veces a ironía de todo isto, polo chat está visto que non, porque estamos comenzando, que vamos comenzar agora a falar de un show que che teña a tope de power, que diría un mocerío, pero era completamente, conscientemente irónico de que íbamos mover esquelete con esta expresión. E xa para empezarse a xitar, mira, lanzo unha pregunta para xente que vai facer o show podcast connosco, que nos deixa por aquí xerxes, que intro poríades no xogo da vosa vida? Lara, que tal moi boas? Que intro lle poñemos a toda a vida? É unha pregunta que necesita moita reflexión. Direche que eu se me preguntan, sei que canción poñer pa un terro, o sea, teño, chámame tal, pero isto non. Vamos a ver se Ángela Triana ten as solucións a esta pregunta de que intro porías no xogo da tua vida. Que tal moi boas, Ángela? Hola, que tal? Pois, non sei, para comezar, en plan, cheguei a miña vida, non? Eu poría o tutum de Netflix, sabes? O tutum... xa veremos. Ai, claro, se vamos así o meu sería Sega, realmente. Que agora non fan o de Sega, senón que é tamén un Vuan, tamén un... Pois Sega era ben bonito. Mal, pois o de Sega é perfecto. Estamos practicando minimalismo. Claro, si, só se andas no rural, no campo, pois Sega vai moi ben, pero... Bueno, en fin, estamos outro martes máis na canle de Twitch, tamén, como sempre, nos podedes ver na canle de YouTube de Recuncho Gamer, e tamén por Spotify, e logo escoitar polo iVox, e logo nos outros lados que saen algúns outros lados, pero en fin, sempre saúdo a toda esa xente. Comentad desde onde nos estades escoitando, a veces, mandádnos fotos nos comentarios, non se pode, non? Bueno, non se pode. Mandades fotos posas de hoxe do temporal de fondo. Sí, bueno, claro, é que non quería abrir aquí a sección Outero Verde, xe non está John, pero claro, é que non se pode facer unha borrasca que se chame Aibo, e que a única persoa que coñece que se chame Aibo é Robotnik. O sea, o malo dos Sonic, vamos, por entenderlo rápidamente. É que non, así non, levo unha tarde horrible xa pensando nisto. En fin, aquí sigue habendo frases con marcas que están dicindo, pero bueno, non vamos facer publicidade de Bittercast, que non nos patrocina. Que en sí nos patrocina é a xente de Alita Comics, outro programa máis, que xa sabes, Alita Comics, a familia de tendas de banda deseñada, anime, manga, outras cousas relacionadas con videoxogos, por exemplo, como merchandising, peluches, tamén libros de videoxogos, que ainda teño, mira, está aquí o libro da Master System, que anda aí nos de huevo tamén, bueno, en fin. Donde podedes ir a Alita Comics? Pois estades na Coruña, Santiago, quedamos ben preto, porque tedes na Coruña en Avenida Fisterra número 99, en Rúa Panadeiras número 49, e en Santiago tedelos en Rúa Nova de Baixo número 2. E se non vos pilla tan preto, non vos preocupedes, que estás no internet, porque estás escoitando isto, estás no internet, entón tedes alitacomics.com. Xa está, así, facilísimo. Dito isto, hoxe imos falar de bandas sonoras, e ainda nos, como somos premium, como estamos aquí que temos unha cámara, temos un micro, pois imos falar do que nos dé gana, pero de deberes deixamos para xente do público que hoxe danos un programa xa case feito, xa que unha abraza a Vico toda esta xente, porque sempre funciona moi ben, a xente lle gusta moito compartir música, que eso tamén é saúde, bueno, sí, compartir cultura. Bueno, en fin, hoxe pois hai moitas propostas, e a temática que lles dimos para a xente do público era cancións de inicio de videoxogo, que pode ser a do menú, a da primeira fase, pero bueno, ten que ser unha que pedimos que dese así un pouco de enerxía, digamos, para ir o xogo con enerxía. Así que esa é a premisa inicial. E, pois mira, eu non, se queres pensar algunha voz tamén para lanzar, miramos. Xa sei, non... o menú do Spiro, do primeiro Spiro. Vale, pois buscámoslo logo e rescatámoslo. Eu tamén funcionaría, e de paso se damos paso a sintonías, a primeira canción do primeiro circuito do Daytona USA. Vamos aí. Que temazo. Voume acostumbrando, é como que vou entrando no universo este, pero sí, sempre me sorprende un pouco, teño que dicir. Mira,
se conseguimos ter o Daytona USA en algún momento para xogar a xente recuncho a vez, para apertar está complicado de dar. Hai que probarlo. Con isto, aparte do circuito fácil que o óvalo así, tá? Isto probarlo. En fin, novas, aínda que vamos con moita enerxía, hoxe as novas pois hai un pouquiño de todo. A primeira, pois imos empezar polo así máis delicado e menos agradable, que é que se anunciou a cancelación dun xogo que estaba en proceso, que aparte xusto Ángel e máis eu témolo presente estes días porque estamos aí traballando cousiñas del, que era o seguinte xogo da xente do Celeste, o Earthblade, que anunciaron, pois iso, que se cancela o novo xogo. Por explicar rapidamente o proceso de por que se chegou isto, pois bueno, pois un pouco de que non houbo entendemento entre parte do equipo artístico. O sea, non foi tanto polo xogo novo, senón por tema dos dereitos do Celeste. Houve un desententamento en tres partes, entón Pedro Medeiros, que era o que leva a parte de arte deste novo xogo, pois abandonou o xogo. E os que graban, David Thorson e Noel Berry, intentaron seguir co Earthblade, pero chegou un punto que non. A parte andaban un pouco con este tema da autoexixencia de claro, tentes sacar un xogo mellor que Celeste. Claro. E claro, eu abro aquí debate, tamén non sei, bueno, os que estedes vendo ahora en directo como vedes esta nova, como recibides, tamén no YouTube se quedes comentarlo, tamén vos lemos e comentamos, pero claro, isto a min, despois de isto que xa un feito, lévame tamén porque deste xogo anunciouse un tráiler en 2022 no Game Awards. Claro, que outro xogo de xogo indie aparte de 2018 xogo? Claro, que me vai a cabeza aí. Bueno, para explicitalo, sí que son as seguinte eu sigo no barco da ilusión. Eu cada vez que hai un evento digo, esta vez anuncian e dan data. E así levo 3 ou 4 anos. E que a única explicación é que anuncien o 2 de abril. O sea, o anuncio o 2 de abril ou temo o peor. 2 de abril porque anuncian Switch 2 e entón xogo de lanzamento Switch 2. E que sabes que como estaba xa anunciado que ia de saída no Game Pass, parecería raro. Pues pero non o sei. Non teño dato, pero eso. Do Silson houve movimentos, a ver, deste houve movimento tamén en 2022. pero sí. Non sei. Que mago, bueno. En fin, deixo unha nova que máis que nada porque John verá este capítulo mañá, entón se non falamos disto ou estar, pois basicamente Sonic 3 creo que xa está segunda película de videoxogos máis vista a nivel mundial. Acaba de pasar Warhammer, Detective Pikachu, que eras que estaban por diante, e non vai chegar a primeira, que era de Super Mario. Xa vos digo, non vai chegar nin a metade. Super Mario foi, creo que incluso a máis que recaudou máis do estudio de Illumination, que son os de Minions e Gru, pois sacou máis que as de Minions e Gru. Non, está 1.300.000 millóns, creo que recaudou a de Mario. Bueno, a de Sonic vai chegar preto do medio millón, e a mellor, bueno, obviamente das tres, a nivel de recaudación e todo isto, así que vai iso. Xa está o tiro verde, isto, e a borrasca, xa está. Parabéns, rapaces do Sonic. E tirando para cousas que aparte viñamos comentando aquí nos últimos podcasts que hai novidades, lembrades que fai 2 semanas estivo conosco o presidente da Asociación Galega de Videoxogo, que tamén está no estudio o norte, que tiñan un xogo chamado The Tiny Garden, e xa temos data de lanzamento deste xogo. O xénero creo que poña Farún no propio directo que había, que era Sementarei Simulator. Entón bueno, era o que comentaba Farún. Isto, pois é un xogo que como en pequenas capsuliñas que vas creando os teus pequenos xardíns. Que vai chegar en galego, ademais, aparte de ser un desenvolvemento galego, chegará en galego. A data que ten, pois mira, moi próximo anuncio da Switch 2 é o 8 de abril. E xa está disponible para reservar en Steam e este tipo de cosas. É como unha Polly Pocket. Sí, eu pensei o mismo cando vale, é que eu non teño termo. Eu chamalle capsuliña porque non sabe tal. Unha Polly Pocket. Unha Polly Pocket. Pues de momento anunciado para Steam. Non se descarta que chegue logo a
a consolas, que, pero bueno, non hai confirmación, de momento ha anunciado iso, que para Steam. E quedamos con ese sabor de boca. Non sei que, claro, esta parte falou moito porque hoxe cadro que teño a cousa de Sonic e demais, pero bueno, non sei se queres comentar un cousiño ou unha novidade de máis. No. Simplemente, bueno, a coñar, pasa que a xente que está vendo os directos de streaming e tal, de Twitch e demais, tamén saiu onte a Virtua Fighter 5 en Steam, que é a primeira vez que chega esta franquía a Steam, con o rollback netcode, que digamos é a forma de xogar online en xogos de loita que non teñas así esa, bueno, que se sinta ben, que non haxe como retardos e demais. Entón confirmamos que ben, tira moi ben, e a ver que logo que fan co Virtua Fighter 6, que queran un pouco volver a xitar o tema do xénero de loita, que Tekken e Street Fighter están últimamente tamén bastante ben co Tekken 8 e Street Fighter 6, así que a ver se chega outro novo dos de 3 xogos de 3D. E hoxe, pois iso, como falamos, vamos ir mesturando un pouquiño algunhas das músicas que nos deixachedes por Instagram Blue Sky, que esta ano, mira, hoxe hai máis respostas en Blue Sky que en Twitter, así que ide metendo de facer a migración, que non sei en breve, pois xa está. Para cando Recuncho Fighter? Algo xa hai. Bueno, xa o Recuncho Fighter. Bueno, xa iremos afinando. Mira, vemos moi ben que digas Recuncho Fighter a parte de edición xogos de loita, porque hoxe pedimos cancións que estén relacionadas con comezos de xogos e demais, así que vamos comezar con esta, que para ambientarnos, poñernos en modo videoxogos de loita, videoxogos de comezos de cancións. Pois con isto arrancaba o Street Fighter 2, creo que esta versión de Super Nintendo. É curioso intentar velo en todas as conversións, que eu estive aquí vendo versión de Game Boy, versión de TurboGrafx. En TurboGrafx cambian de ton e de todo isto. Pois bueno, unha maneira de comezar o xogo, unha declaración de intencións. Isto que buscamos, que esta nos la propoñía Diego Bouzón, decía, intro de Street Fighter 2, ben. Pero logo, se queredes Baixona, non queremos Baixona, non pedimos Baixona, pero bueno, un exemplo do que non, que nos nivelar o... Sí, pois deixonos a pantalla de inicio de Valiant Hearts sempre vaticinando vaguas. Bueno, pois sí. Pois, efectivamente, isto non era o que pedíamos hoxe pedimos ir para arriba, porque total o strike de YouTube por usar música xa imos ter, ou seja que non fai falta poñer música de triste. Vamos con... non sei, o Valiant Hearts coñecedelo? No. Sí, é un xogo que me nego en redondo a xogar, porque en plan de vou non pasar fatal, vou chorar e non quero xogar a eso. Ambientado na Segunda Guerra Mundial, non? Creo. Sí. Estética así un pouco como de banda deseñada iso. Bueno, pero esa música xa vaticina que la vida es bella sen a parte de comedia que teña iso. sei que ten. Indo a terreo Nintendo, dinos por aquí en Sans 64 este tema que soa o comezo do Metroid Prime. Que sería, bueno, sei desa aplicación esta de Nintendo, Spotify de Nintendo, pois chamase creo que File Selector, que File Select, que é onde se escollen aí a partida A, B, C. Tal vez Nintendo. Bueno, pois eso, esta funciona moi ben dentro do ambiente ciencia ficción sí. Creo que vai ben. Claro, dos Ace Attorney andabades alguna de vos ti xogas algún, Lara, pode ser? Non cheguei a xogar a eles, creo que rita tal. E que, polo visto, existe o The Great Ace Attorney, que eu vendo aquí a capa do xogo, vamos a ver tamén para que non teñades, parece un xogo un spin-off, pero indo a época Sherlock Holmes, porque hoxe como unha especie de Sherlock Holmes steampunk. A pipa, sí. Arranca aí con a música, sí, violín, parece que sí, sí. Isto vai ser moi épico. Isto, non? Sí, dan ganas de protestar. Sí,
Pero, claro, pero ten tamén esa clase, esa elegancia de que imos meternos nun xulgado. Sí. Pero de épocas anteriores, porque agora estamos xulgados tamén, que en fin. Como tamén ten a estética moi cambiada, porque a do esos Attorney sí que é máis cartoon e aquí está máis modo novela visual, o sea que Sí, esto é como cando cando Chicho Terremoto se volvía guapo para ligar ca rapaza. sí. Se poñía acá. Apúntanos Lilium que oficialmente non saiu do Xapón este. É que claro, isto pasa como ainda pasa cos Yakuza, que ainda sigue vendo algúns cantos que son exclusivos do Xapón, e pero cantos hai? Non, está pues eso, neste caso cos Saturn tamén pasa. Estou intentando buscar, pasa que é complicado facer todo a vez. Bueno, esta recomendaba la Váramos 85, que nos dicía este tema que se chama claro, non sei se chama debe ser un nome en xaponés e logo a traducción en inglés. Overture to Adventures, que en xaponés debe ser Ryonosuke Naruodo. Creo que dixino relativamente correcto. Estou buscando aquí que claro, unha persoa que me di un xogo raro de Mega Drive que coñezo, pois claro, a min alegrame xa o podcast. E agora tengo unha persoa que a primeira que comenta foi polo Blue Sky que Anto 5 de Hedgehog, algo teria que cherar xa por ese nome, a canción do primeiro Dynamite Heavy, que é verdade que o Dynamite Heavy, xogo de Treasure para min sempre a topismo, eso todo nos primeiros tal, e comeza con este Escape Hero. Dynamite Heavy, por explicarlo rápidamente, pues xogo de plataformas con toques de acción, porque temos unha personaxe que a cabeza lleva aí por aí volando e os power-ups son as distintas cabezas. Creo que temos falado algo del, por lo menos no vídeo de disfrazarse de Enroido, de xogos de Enroido. E logo ten un pouco ese concepto que tiña Super Mario Bros 3, que é todo como unha obra de teatro, realmente vas por escenarios que simulan cosas. Só que aquí xa por as capacidades gráficas tamén queda, volves un pouco máis tolo tamén narrativamente e tal, pero bueno, ves persoas tirando os escenarios e demais, pero bueno, xoga un pouco esa baza narrativa. Ata aquí a primeira quenda de mensaxes, pero ainda teremos máis, pero antes de nada, pues imos ir ca temática musical banda sonorística que nos proponxe Lara, que nos levas a fantasía. Que sí, un pouco a fantasía, e o que fixen foi coller nas sagas de videoxogos é bastante habitual que certas cancións se convertan nunha especie de leitmotiv de certos personaxes ou incluso da saga e se vayan repetindo nas diferentes xogos que van saindo sufrindo cambios. Algúns técnicos, porque comenzaron pois en consolas como pode ser a Nintendo ou incluso en arcades e chegan a todos os días, entón por exemplo a música pois cambia e evoluciona, e outros simplemente porque o xogo foi cambiando, evolucionando e tal, entón usan como esa canción de base. Eu o primeiro exemplo que pusen foi pois dentro do mundo dos Elder Scrolls, a partir do Elder Scroll 3, que é do Morrowind, apareceu un tema que era, pois se convertiu como no tema principal do Morrowind, que é o Nereva Rising, que este que estamos escutando agora. Perdón. Pois que este tema así moi bonitiño e tal, e despois deste xogo do Morrowind pois saliu o Oblivion, que foi o Elder Scrolls 4, e aquí apareceu outra canción que tamén é pois importante dentro do xogo, que é a do Reinado Septims, que é a dinastía que goberna Cyrodiil, e saiu este tema. Pois que volve a estar esa base que había na anterior canción, e tamén se volviu pois é o tema do Oblivion. E despois chegamos ao Skyrim, o Elder Scrolls 5, e aquí apareceu o tema, un dos temas principais e que máis se repiten e que aparece no propio tráiler, é o do Dragonborn, o do protagonista.
facendo a jaca. E bueno, así vemos como eso, un tema pois que apareciu nun primeiro xogo, bueno, neste caso no terceiro, que no Morrowind, pois foi converténdose un pouco no que a canción dos Elder Scrolls, pois sufrindo certos cambios. Había moitos comentarios moi graciosos que din que a canción simplemente cada vez está máis enfadada segundo avanzan os xogos, e por eso se pon así máis. E bueno, pois o autor destas bandas sonoras é a mesma persoa que Jeremy Soule, que foi o compositor das bandas sonoras destes tres Elder Scrolls, que seguirá seguramente. E a verdade é que para min, por exemplo, a do Skyrim é unha das miñas bandas sonoras preferidas de videoxogos, así que vale moito a pena escoitar. Sí. De feito, a armonía en todos os acordes son os mesmos. Por exemplo, entra a do Morrowind e a do Oblivion, as notas son as mesmas, só que no Oblivion van como máis a cabalo, un pouco máis Piratas del Caribe. Sí, sí, está pensado tamén, efectivamente. Piratas del Caribe de Hans Zimmer? Non. Sí. Sí, pois pues, claro, sí. Que están aquí dicindo nin que fora Hans Zimmer, está dicindo aquí estás. E demais. Pasa máis xogos isto, decías por... Aquí non hai tanto cuestión técnica, senón pues, un pouco adaptarse ao mundo que vai cambiando de Elder Scrolls. Vai cambiando e tal. Pero o seguinte exemplo sí que neste temos cousa técnica. Sí que xa é unha cousa moi diferente. Falamos do Castlevania, en concreto unha canción que é a de Vampire Killer, que claro, o primeiro Castlevania pois é danés, é dicir, dos finales dos anos 80, entón pois tiña as limitacións técnicas que tiña, pero sonaba a mí unha canción que me chifla a NES. Este é un dos meus temas de facer limpeza pola casa. Sí. Pero esta versión ou esta é unha das que poño, sí. Vou cambiando, pero sí. E bueno, se avanzamos uns anos, pois sale o Castlevania Bloodlines, que saliu para Sega Genesis. E aquí xa a cousa cambia. Fagamos un salto importante, xa a cousa cambia. Creo que espérate. No 26. 26, claro, estaba indo ao segundo 26 e non me caixaba, efectivamente, espérate, aí ven. Bueno, pois aquí xa pega un cambio, lóxicamente xa é outra consola distinta, e despois, claro, hubo tantos Castlevania que se foron pois por moi diferentes tipos de consolas, que, por exemplo, xa despois esta canción, pois que é super coñecida dentro do Castlevania. No, isto pasa moito, cando decimos danés, a xente pensa en Groenlandia. En galletitas de mantequilla. A Trump pasalle moito cando dices danés, sí, Groenlandia. Bueno, pois por exemplo, no Lords of Shadow, que xa saiu para Xbox e PlayStation 3, para Xbox 360, PlayStation 3 e tal, colleuse este tema e xa se lle dou outra volta moi diferente. Ai, que rabia. Isto é o modo como cando facían promos del internado, Laguna Negra, ollo onde estou indo, que metían versión como de como Nana, pero mal rolleira. Sí. De Toxic, de Britney Spears. Eu lembro un anuncio e digo... É que é moi mítico, versión caixa de música para tal. Para dar un pouco de medo. Exacto. Sí, pero despois... para dormir a vez. Sí. Para dormir mal. Dormir pero mal a gusto. Efectivamente, que dices... Bueno. E despois, pois, por exemplo, a unha das versións que máis me gustan é a que saiu máis recentemente, que no Super Smash Bros. Da Switch, que fixeron unha versión. Wow. Esta sabe para cando estás limpando a topa as ventanas. É que esta é moitísimo para limpar, Esta gustame moito para limpar. É que esta entra xa no xénero de YouTube, que igual vos non traballades tanto, que é o de versións rock de
de videoxogos que Sí. é obrigatorio facer xa unha super escenografía de romper De tocar o melena baixo e... tocar o baixo como realmente se tiveses 400 arañas aí e queres quitarlas de enriba, daí empezando a golpes contra ti mesmo a través do baixo. No, é un xénero iso. Bueno, eu é que sí que vexo moitas covers de rock e de metal de moitísimas cancións en fin, pero esta quedou guai. Confirmamos dato que acabo de dar, non de das coreografías e demais. Sí. Bueno. Nada, por comentar un pouco, por exemplo, a primeira banda sonora foi de Satoe Terashima. Despois fíxose cargo Michiru Yamanae, que é unha muller compositora xaponesa que traballou moitísimos anos para a saga Castlevania. E xa, por exemplo, no Lords of Shadow, que é o que se fixo aquí en España na compañía de Mercury Steam, quen fixo a banda sonora é o compositor español Óscar Araujo. Así que aí barrendo pa casa. Sí, disto Lilion, hai que facer podcast de veces que lle mudaran o xénero noutros xogos ou secuelas, pero bueno, xa no propio Skyrim, cada versión, se acabas facendo a mesma non sai. E demais. Vamos a enganchar, ainda que non imos coitalas, hai que dicir, estou aquí vendo o material que nos pasou Lara, cantas versións hai? 20 e pico aquí, recollas. Se as pos todas xuntas duran hora e 39. Sí. Pois eso non é nada comparado cas unha canción da saga Yakuza que non quixen por porque teñamos para todo o día. Non é o Kamitai. Pois calé. Non é o Kamitai, non. É outra canción. Non é do karaoke, non é do karaoke. Vale. Eu creo que hai menos de Green Hill, por exemplo, que Green Hill tamén deronlle voltas e voltas, pero non deronlle máis voltas á propia fase en sí, pero en algunhas cambiaban a música xa para non facer a mesma. Unha saga que lle pasa iso tamén por limitación técnica e que vai evolucionando Final Fantasy, que por exemplo ten un tema que se repite creo que en case todos, que é o tema da fanfarria, este de que claro, vai mudando de uns a outros, e dentro dos temas que propoñemos hoxe para o público en redes sociais, que era temática por como comeza os xogos, pois 4 persoas tiraron de Final Fantasy, quero dicir que eu creo tamén pode ser un segredo dos Final Fantasy que empecen con música así moi ben a tope e tal. Comenta por aí Eva Farto que de feito imos ir ca primeira peza que nos dixo por redes sociais, que tamén se repite o preludio, que esta cosa de bueno, se non sabe de que algo vos digo, non podo interpretar o mellor clarisivamente. Deixaba un momento que, claro, eu hoxe, na complicación logística, puxen algúns links que son de YouTube, outros que son de Spotify, outros que son tal. Aí está, vamos con esto. Claro, isto lévanos a Final Fantasy X. Non é o primeiro que soa, pero sí que é dos primeiros minutos, que é esa intro, esa escena cinematográfica que nos mete no mundo do Blitzball. Claro, e tamén isto creo que os usamos para recuncho hater. Sí. Sí. E claro, estás acostumado a Nobuo Uematsu, non sei que, claro, Nobuo Uematsu ten unha banda destas de rock, se chamaría progresivo tirando a duro, en fin, metedor matices aí que vexades. Pero iso, claro, e verse aí un preciosismo. Aparte Final Fantasy X empeza con un contraste, porque comeza con unha peza de piano que é Tuzan Arkan, que é super preciosa e delicada e demais. E despois, 2 minutos máis tarde, claro, pois imaginade como serán as rock covers desta. A xente morre. Tú, efectivamente, chamábase Black Mages, ou como nos apunta aquí Eva Farto, ou a banda do Nobuo Uematsu. Decirvos que se quede máis detalle do Final Fantasy X, temos podcast número 13, creo, tamén para repaso con máis calma. Máis cousas que nos deixaron de Final Fantasy, por exemplo, dixonos Dio Biogeo, o Final Fantasy VIII, por exemplo, bestial, o tema así como ópera, que se chama Liberi Fatali. Vamos a ver por onde me carga isto. Ah, vale, efectivamente. Teño que sale pantallas. Bicos. Sí, máis ou menos.
PC. Bueno, en fin, é unha peza moi Carmina Burana, non me sai agora Karolf, eso, Karolf, di por aquí Farún, parece la banda, ostras, despertou Farún, puxemos de Carmina Burana, despertou, parece banda sonora de La Momia. E iso, claro, chama a atención porque viñamos de Final Fantasy VII, que agora escoitaremos, que era sons moi MIDI, de feito todo era máis, e claro, abren o Final Fantasy VIII abre con esta peza grabada orquestalmente, con un audio CD e todo isto, e claro, rompe a cabeza ver todo isto. Logo o resto da banda sonora, case toda, volve ser, pois eso, co chip de son da PlayStation ou de PC, na versión que xogades. Pero iso, que é unha apertura que, claro, aparte era unha escena cinematográfica, que era unha cosa que facía Square Enix na época, nestes anos 98 ata os 2000 e pouco, que metía como un tráiler do xogo antes de empezar o xogo. Pasa yo Kingdom Hearts tamén, estou pensando, non sei, eran, bueno, cousas que se facían. máis cousas de Final Fantasy, pois por exemplo, dinos Banqueiro a apertura Final Fantasy VII, que ten como dúas partes, porque realmente hai como unha intro dun minuto e logo xa empezou que se chama a Bombing Mission, que a que ten enerxía para arriba é a Bombing Mission, así que vou pinchar xa cando vai para arrancar a Bombing Mission. Que vai, aquí está. Claro, e que tis coita, claro, costando este baixo e sabendo a información que temos de que isto é un riff moi de rock, isto abreche un resu, isto entón claro, sí, aí notase a Nobuo, que aparte iso, co grupo, ca banda de rock ten álbums que son versións rock, o sea, xa fai as propios rock covers, xa fai el, para que va a facer un de YouTube rompendo o pescozo e demais. Está moi ben porque tamén isto é como empeza en media res, pois eso, deixoche un minutiño de mira esta cidade e pum, xa estás na acción con este tema inmediatamente no Final 7. Algo que engadí por aí? Para min é unha das mellores comezos de videoxogos e a música e todo. O sea, que gañara o Final Fantasy 7 no de comezos de inicio. Non me acordo, estou pensando ahora se gañara no dos mellores comezos de videoxogos, pero non me acordo, eu creo que sí. Bueno, finalista foi. Esta, hoxe non está John Amil connosco. E dinos tamén unha de Final Fantasy, que aparte dista xa falamos, pero espérate, deixa ver que ahora xa non sei. Vale, estaba aí por YouTube. Entón, bueno, estamos todas de Final Fantasy que vamos a poñer son da época. Espérate, aí vai. Aí está. 1, 2, 3, e... Claro, isto era o que comentábamos. Non creo que sexa trolling, que creo que realmente lle gusta, porque di por aquí va farto que está trollando. Non. A ver, é un arranque brutal. O que pasa que o troleo é... Que pasa? Isto xa comentamos. Final Fantasy X é o Camiño de Santiago, Final Fantasy X2 é o Son do Camiño. Que chegas ao Monte do Gozo e chantaron iso aí. Sí, pero con idols xaponesas que non... Efectivamente. Só a certo show do que nunca falas, que ahora xa vamos ahora, Lili, vai na seguinte quenda. Pero bueno, sí que é certo que eso, buscaron este toque que non sei se Anxos de Charlie ou, bueno, en fin, tiraba eso a J-pop. Mira, dixen Anxos de Charlie antes de que tirar. O sea, este comentario por iso sabes, debe acordar, efectivamente. Pero bueno, é un show que está divertido, o sea, xa non te podes perde o dramatismo que ten o original e que intenta telo, pero logo como xogo o sistema de batallas para mí é dos mellores dos Final, pero bueno, isto xa entrar nun momento bucle. E logo apunta outro John que é a intro do FIFA 98 Woohoo, que son 2 de Blur, pero xa non imos reproducir. E imos baixar un poquinho de revolucións, vamos poñernos a nosa gabardina gris, ese chapó de tal, imos a abrir un puro destos de tal, imos a cine noir. Vai por aí, non? A cousa non, Ángel? Vai por aí misturado con outras cousas. Vale. Porque eu quería falar da primeira banda sonora de videoxogo que a mí me chamou a atención
como ente aparte do videoxogo, que é a banda sonora do Grim Fandango, que moitos o coñeceredes porque xa temos todos unha idade. É unha aventura gráfica do 98 que publicou LucasArts no seu momento, que despois no 2015 sacou Double Fine, porque sabedes que, bueno, LucasArts foi absorbida, bueno, houve unhas movidas. No 2015 sacaron unha versión remasterizada. Estas imaxes que estamos vendo son do original, creo. É unha historia noir, chea de humor moi negro, que basicamente é como unha historia dun oficinista que é a morte. Traballa nunha especie de seguros, de compañía de seguros que che cubren según a vida que tiveches, a vida, o sea, a viaxe a outra vida. Podes ir en avión primeira clase, podes ir en tren ou podes non poder ir pola vida que levaches. O xogo é moi divertido, é unha aventura gráfica point and click, bueno, en 3 dimensións, eso sí. O que me chama a atención da música é que mistura tanto isto que estamos escoitando, que é un rollo como máis jazz, máis swing, porque o xogo ten esta estética, como vedes, así un pouquiño art deco en algunhas cousas. Tamén mistura isto con música folclórica mexicana, porque está todo moi ambientado no Día de Mortos mexicano. De feito, como se mata a un morto, non? Como morren estes seres do outro mundo? Cunha pistola que lanza flores, porque medra a vida neles. O sea, unha movida moi divertida. E aquí estamos escoitando o tema Compañeros, que sae casi ao principio. E tamén hai influencia de bandas sonoras de cine. O autor do xogo, Tim Schafer, pasoulle ao compositor Peter McConnell unha serie de películas nas que el se inspirara para facer o xogo. E según iso, el foi facendo isto. Peter McConnell, que eu non coñecía porque son unha inculta total, é tamén autor de bandas sonoras de Monkey Island, de Psychonauts, de Plants vs. Zombies, entre outras. Como moi prolífico. Eu non coñecía o nome deste home. A banda sonora saiu no 98 nun CD que tiña 32 temas dos 110 que tiña o xogo. Wow. Fixeron aí un desbroce durísimo. E que tiña este primeiro CD, esta primeira banda sonora do xogo original, que as partes orquestadas eran digitais, non estaban gravadas en vivo. No remaster da banda sonora que se fixo no 2018, sí que xa as grabou a Orquesta Sinfónica de Melbourne. Direivos que os nostálxicos non lles gustou esta segunda versión, como demasiado real. Houbo críticas. E a banda sonora estivo moi premiada porque como moi original, non, que esta mestura que funciona tan ben. Creo que temos por aí, ves, está unha das partes que se parece máis a cine clásico, e creo que temos por aí unha grabación en vivo da orquestra. Que la con vídeo ou... Sí, non, así vemos a orquestra un momentiño tocando. Vale. Bueno, Espérate, é bonito. Se podes. Sí, non, está se non é moi italiada. Xa, non petou, xa está. Pero estou vendo que non sei que botón toco. Aí está. Aí están. Pregunta Xerxes se está baseado nunha historia real. A ver, De Mani Calavera, non o sei. eu creo que a miña dúbida é a xente volvéndose tolísima con Coco. Xa. Que está que ven, que ven. Pero claro, para min é a versión Edulcorada disto. Sí, eu creo, vexo aí cousas. Si, sí, diga aí faría videoaventura dun ollo de vidro. É un pouco, É un pouco.
Está moi ben, mas é como moi tolo, non? Porque é todo como unha historia como de burocracia no mundo dos mortos, pero de súpeto hai como uns revolucionarios que queren a liberdade para os que non poden pagar esa viaxe en primeira clase a outra vida. Estaba moi guai. Se non o xogastes... Ese músico é danés. Efectivamente. Bravo. Efectivamente, estes sí que son daneses, efectivamente. Pois bueno, aquí moi recomendable de aventuras gráficas. Este quedei polo medio porque tamén xogaba con 10 anos e tal, entón, bueno, dábame atención para estas cousas o tal, pero sí que me chama moito a parte gráfica e visual e está moi ben resolta na época. Vamos con máis cousiñas, seguimos xa co último tramo de cancións do público. Estades metendo algunha por aí, vou a citar, pasa que non me dá cacho la realización, pero bueno, Dino Fortnite Song dos Creedence Clearwater Revival, que tamén sona no Battlefield Vietnam, que creo que é a de It Ain't Me, sí. Fortnite Song, e di aí o título da canción, creo que esta, o que a Fortnite Song, no, eso é Half You in the Ring, esa é outra, vale, hasta aquí, vamos a facer unha sección, se vos parece, cando a mí me Recuncho Singer. A sección das listas vou facer cantando. Tes que canción, vale? Dines por aquí, Carlos Cés, que entrou, elixiu usar o mal, neste caso, que responder cancións baixoneiras. Eu vou dicir o revés. O xogo coa mellor música do universo empeza cunha melodía repetitiva. Está a falar do Undertale, a música das ruínas, que non imos coitar porque é para ir para arriba. Que dis que a primeira vez que a escoitas pensas, pero que demo isto, por favor, que parexa. E logo quedase, que esta sí que me vou escoitar, a melodía do Outer Wilds. Eu sempre fago un lío que entre Outer Wilds, cal é outro que empeza por Outer Worlds. Outer Worlds. Eu aquí nunca sei por cal tira. En fin, pois eso, que o Outer Wilds non che pon on fire, a pesar de que estás ao lado dunha cacharela, unha fogueira, todo o contrario, produce unha sensación moi acolledora que contrasta co desacougo de todo ese universo baleiro que che rodea e ao que te vas ter que enfrontar. Sensación de non quero sair da cama aínda. Veis isto. Claro, aquí estamos aquí pinchando mientras, bueno, vamos a meter por aquí. Que comentan por aquí. Va farto as intros de música de Persona. Eu agora mismo só teño identificado o 5 e que o 5 molar todo o tempo, musicote. Eu teño pinchado música do Persona 5 nun evento de impro, e ninguén dixo nada. Para explicar o xogo, sí, tes a do menú para arriba, sí, aparte foi no emu, o sea, que estivo un emu ano pasado, Persona 5 pa vos, toma, pum. Vamos con Linion, que tamén, mira, encaixa un poquinho, creo que o estilo do non é un Persona, pero vai encaixando, comentaba por aquí, co que falamos antes dos trailers, antes dos xogos, neste caso é The World Ends With You, e ponos a música do trailer. Que chula. Efectivamente, son Shibuya-like games, non pensara por aí. Aí tamén entraría os Yakuza, porque hai que facer mención. Chandal metal puro. Di por aquí xerxes que teño este xogo, pero nunca o terminou. Pero logo tamén, como hoxe os habituais estades por levarnos a contraria co tema, pois tamén ten un tema máis tranquilo que do... Bueno, creo que tranquilo, este non o escoitei, pero dixen Profesor Layton, e di que máis tranquilo, Profesor Layton e Vila Misteriosa. Va, pero bueno, ten un ritmiño. Eu dos Layton estame chamando moito a música, porque isto, non sei se vos pasou, lanzo vos tamén por lo chat, de intentar xogar un xogo a través de coñecer a música antes. Ten vos pasado?
Bueno, eu co profesor Layton sí, porque meu pai xoga, xa dixen algunha vez que meu pai xogaba estes xogos non stop, como está medio xordo, tiña sempre a música a tope, entonces escoitabas en toda a casa e dixía, papá está xogando o profesor Layton. Mira que música máis bonitiña ten o profesor Layton. Moi mal por Ángela e por mí por rirnos dunha persoa con problemas de audición. No, é o que hai, é o que hai. Pero retratounos. A veces do que te ríes... Pero rímonos del ou dos que estaban con el e tiñan que escoitar o profesor Layton a todas horas? Eso é unha sorte, non hai ninguna risa. Bueno, porque é unha música estupenda, non quedei farta dela e despois eu tamén xoguei o profesor Layton. A ti, Ángela, pasouche? Non, penso que non. Eu teño identificado, aparte destos claros de é a frase de si la, que vou dicir en castellano, pero non sei se ten anotación en inglés, que en galego, perdón, si la, sobre a xente que está na radio, si la voz te enamora, non te acerques a la emisora. Non vayas a la emisora. Se te gusta a banda sonora, non compres esta cousa. No, o sea, non foi mal xogo, pero o Xenogears 2, creo que é Xenogears, que se me entre Xenoblade 2 que hai agora. Xenogears 2 ten unha banda sonora que se che vai a olla, Yuki Hajiura, vais che a olla que o sea, tivena os 3 CDs da banda sonora e logo xogo e outra RPG, está ben, pero costa. Pero a banda sonora de Yuki Hajiura, que aparte fai cousas de anime que eu estive nunha época escoitando só cousas delas a raíz diso, moi ben, pero bueno, que di fora. Fálanos JPV tamén na música dos menús iniciais do Final Fantasy X, que estive mirando na banda sonora que está en Spotify do Final Fantasy X e non está, non sei se lembras ti a música que é Lara, dos menús. Dos menús, no de Press Start, que guardar que non sei como hoxe estou cantando todo. Bueno, ostras, non, se ainda non deba farto, espero que sepa de que estou falando, esa clarísimamente. Pero tamén nos din por aquí o tema dos menús do Fallout 4. Así que vamos a coitar un poquinho, que creo que o tema principal directamente. Ten ese toque cinemático de que vai comenzar así. Bueno, pon a situación. Claro, aquí están nos dicindo un caso contrario, pero isto é para outro día. Para Recuncho Hater. Recuncho Hater, sí. Digo que Capitán Gasto. Para mí, unha banda sonora que arruinou o xogo é o do Yoshi Island DS. Eu non podo xogar só pola música. Pues mute. Pero bueno. No, pero bueno, sí que logo hai un xénero que é xogos cunha música moito mellor que bueno, que entra un pouco no que dicía do Xenogears. Pásalle calquera Sonic que non sexa bo, porque a música normalmente o que aguanta ben. Isto é un fact. Pero bueno, deixo de últimas as dúas pezas que dixo máis dunha persoa, neste caso dúas. Vamos comezar Silver Surfer danés. Ás veces hai cosas xa do chat que non sei moi ben de onde sai. Un deles é este tema que nos di por aquí do demo, que tamén o do Metal Gear Solid 2, que tamén era a apertura dos En Show, o programa de deportes da Galega, nos anos 2000. E Marcos Sack tamén comenta sobre este tema mentras arranca, que a intro do Metal Gear Solid 2 como tema principal da saga é brutal, das mellores da historia. Así que eu creo que arrancaría un pouco máis adiante no En Show, porque igual aquí que está potando a quiniela ainda. Ahí. Sí. Eu sinto moito, pero nunca poderei entender isto de meter músicas super épicas para falar de fútbol.
Pero escoitas e escoitas. Pi, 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 pi. Din por aí gol. Claro, eu esta non a teño o sea, situada no Den Show, pero sí que había para a de Desafío Total, para os partidos de Canal Plus, lembro. E a de para programa de Canal Plus de fútbol, Dios, como se chamaba? Que poñían a música de Conan. El día O después. día despois. Vendían Conan, Sí. Igual estoy dicindo de Conan, non sei, bueno, sí. En fin, hai unha cousa sobre esta melodía e que hoxe non a teño preparada, pero descubrino aí no Cultural falando con dos compañeros do Movie, que, claro, isto está sacado a melodía esta coincide con unha peza rusa dos 70, un compositor ruso dos 70, e hai un vídeo en que lle poñen a Kojima a canción a original e di, sí, son eu estou no terreo de que sí que vexo caso aí, igual que vexo. Isto un día tamén dá para isto para shorts de TikTok, de facer os curtos así. Xa teño comentado o do Sonic de Game Gear, que logo Janet Jackson fusilou un tema de Sonic de Game Gear, que me parece fantástico. Wow. No. Bueno, pasa máis. Bueno, pois isto, o do Metal Gear Solid 2, que esta melodía tamén aparece no 1, ata aí podo dicir eu de tal. E logo, dúas persoas nos dixeron este outro tema, se chama Escape from the City. Un deles son a xente do Ourizo Azul Team, co cal se vos dá unha pista de que franquía pode ser. E outro que nos comenta é Marco Sack. Ora, ya non está agora. Pois é o comezo do Sonic Adventure 2, xusto no xogo no que se base a Sonic 3, a película. Chamase Escape from the City, efectivamente é a primeira peza que sona. E dinos Marcos RQ que leva anos en xogar a videoxogos, que dime na PlayStation 2 e GameCube, pero Escape from the City do Sonic Adventure 2 sempre me pareceu das mellores ambientacións para entrar nun xogo. Transmite a mensaxe de aquí mo rápido e somos moi cool. E a verdade que, bueno, sí, é unha canción que entra moi ben no Sonic, pero tamén se che mete no Tony Hawk, entraba, Sí, totalmente. Creo que está. Bueno, mentres acaban aquí de comentar no chat do Twitch tema de usar música épica para montaxes de fútbol, imos ir ca listaxe de hoxe, que nos leva onde nos leva Lara, porque hoxe manda. Ai, sí, perdón, hoxe mandaba eu. No, se que escutamos un poquinho máis. Vale, pois hoxe a miña lista de hoxe, para que vos rompades aí un pouco a cabeza. Espera, poñedvos agora así que teñen que entrar nos rótulos arriba no TikTok. Isto, xente do vídeo. A ver, espera. Isto do multiformato é unha cousa. Mirade para arriba de cando en plan como se quixera unha cousa, xa está. Vale, pois eu fixen unha lista que neste caso oficialmente son 9. Vale. Pero hai un por aí que metín porque era demasiado épico, que son accesorios oficiais das Game Boys. Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance e Game Boy Advance SP. Vale. A impresora. Sí, a impresora compártena todos. Todos eran compatibles ca Game Boy Printer. Aí además, non sei, pero bueno, vamos a ir cá, para impresora había que ter unha hai cámara, hai Game Boy cámara. Game Boy cámara, Sí, Game Boy cámara, sí. Que era, además tiña unha forma super graciosa. Sí, a Game Boy cámara tamén iba aí para que fixeras fotos e despois así imprimís unhas fotos terroríficas. Mais. Había tamén como unha lupa que se poñía por enriba. Hai unha lupa, pero non é oficial. Ten que ser oficial, vale, entón non é Handy Boy. Eu tiña esa lupa, de feito. Oficial. Espera, está o chisme de pescar, o Game Boy Radar, unha cousa así. O Sonar. O Sonar, eso. Na páxina oficial de Nintendo non aparece, pero sin embargo en Xapón sí que se considera un accesorio oficial. Pois xa está. Ese era o 10º. Vale, moi ben. Que estuve vendo uns vídeos super interesantes de como se usaba. Vale, había uns altavoces, non había?
Tampouco eran oficiais. Tampouco É que eran eso oficiais. Ven con todo, a Handy Boy Toda- era todo iso. Era lupa, era linterna, Toda a era- cacharrada era de todo, mentira. un Cacharrada, un sí. joystick. Mm. Diré que non teño moito máis, de E de un básico. carcasa. No. Vale. Que se usaba para intercambiar Pokémons. Ai, o Link. Non Cable era... Cable Link. Sí. Non era Zelda. Que Game Boy era oficial. Vale, Cable Link van 4, non? Ostras. Claro, Bueno, que luz sonar van tampouco había. 5. Despois había cousas moi similares, realmente. Non se iban así... Eu tiña cousas- unha cousa que non viña ca Game Boy e era fundamental, que era o adaptador para enchufar a corriente. Exacto. O adaptador AC, sí. Ostras, estamos aí o Un vibrador diferente. igual que había Cable Link, o Cable Link había outro cable distinto para xogar en un contra outro, ou era o mesmo para xogar? Había... Algo que se parece ao que dixen. A ver, había outras cousas. Por exemplo, sí que che podo dicir... Bueno, podo dicir un era, na Game Boy Advance, había un cable conector vale. para que xogara Nintendo 64. Sí. Para compartir certa información de certos xogos, como puntuación no Zelda e cousas así. E tirando por aí, había outra Game Boy que tiña outro adaptador. Vale, mas Dalle. Sí. Non. Algún tipo de adaptador para a Super Game Boy? Para A Super Game Boy era así, para poder xogar exactamente, puñala na consola na Super NES, era un adaptador para xogar cos cartuchos da Game Boy na consola. E podía xa tiña a opción de que esos xogos tuveran cor. E había algún adaptador para unha Game Boy posterior para xogar os da anterior? Ou non? No. Ah. Pero tirando disto de xogar, dixeche Game Boy Advance con Nintendo 64, había maneira de xogar Game Boy Advance ca GameCube. Non sei se tamén precisa algún cable. Había outro aparello Sí, que era o Transfer Pack. Transfer Pack, vale. É que levan uns nombres. Ese conta oficial. Ese é oficial, sí. Vale. Veña, rótula, actualiza. Veña. Canto que Canto nos queda? levamos? Eso vos queda un par deles. Temática, é que estou perdidísimo. Se alguén sabe por aí. Estos xa son conectores que para eso, para enganchar outros accesorios a maiores ou para conectar de outra maneira entre consolas. Non sei se... O sea, vibrador non hai, que desbotamos aquí o que di Farún. Non hai. O Rumble Pack. En Nintendo 64 creo que sí que precisaba un... Tal. Algo para infravermellos, dinos por aquí. Había algo así, había un conector inalámbrico na Game Boy Advance que saltaba o cable Link, era inalámbrico. E quedamos un que é moi o sea, que é unha cousa moi básica, en fin. Se querías xogar con auriculares, Pero xa tiña a entrada de auriculares. pero había algúns que non, tiña Que non. un adaptador, sí, tiña un adaptador para poder xogar con auriculares na Game Boy SP. No, É Game Boy como os Advance. móviles que eu non teño para auriculares e teño que tirar aquí de adaptador C, Android, USB e tal. Moi ben. Exacto. Pois nada, pásame logo a lista para poñer os rótulos porque eu non dou feito hoxe. E efectivamente, que chegou aquí Juan Frustiante creo un pouco máis tarde e xa saiu a Game Boy Cámara e a impresora, que fomos o máis raro, realmente era o que tiñamos. A única cousa que creo que é así un pouco non máis tola, pero un nivel tolería que tiña Game Gear era que tiña sintonizador de tele. Entón ías aí como se fose como unha radio, tiña unha antena e sintonizabas a tele, cando iba por analóxico, ahora non te detenaba. E así, home, que non vai querer ver Saber Vivir, imagino que nada que la vida xa había Saber Vivir aquí na Game Gear. Bueno, en fin, pois ata aquí a lista hoxe de 9 periféricos máis un de Game Boys de Advance Parras. Claro, dicen que o xiroscopio do Kirby Tilt Temple, pero non é accesorio realmente. É que é unha cantidad increíble, despois puseme a bucear aí un pouco por tal, é unha cantidad increíble de accesorios, pero claro, oficiais na páxina de Nintendo recollían 9
E despois eu atopei o Sonar e sí que en Xapón, a pesar de que é algo que fixo Bandai, non Nintendo, sí que conta como oficial porque foi... Como se Smash Bros, máis ou menos. Que fai Namco tal, sí. Pues bueno, pues aquí ata aquí a lista de periféricos da Game Boy. Vamos ca música da... Chao, chao, chao. Bueno, mira, hoxe quedou bastante radiofónico isto que ten xogar ca música e demais, así que moi ben, hoxe ben traballado. Bueno, non roxe nada. Pero puxime a buscar os links, se para notar. Traballo de produción aí. Xa está todo. Pois nada máis, lembretes varios antes de marchar. Voltamos o martes que ven con máis cousiñas. Xa nada, pues contaremos por donde. Por @recunchogamer. Xa sabedes, agora tamén estamos en Blue Sky. Ademais ainda estamos ainda polo X de momento. Pero bueno, estamos en modo trasvase, así que casi iremos indo por outro lado. E tamén Instagram, TikTok, este tipo de plataformas de máis. Facebook, voy a decir. Ide, se queredes. Tamén temos, vos gusto que facemos, temos un Patreon, patreon.com/recunchogamer, que por eso, por unha cantidad de do que ven sendo invitarnos a un refresco, que é un refresco para compartir entre nós, con un refresco só xa ao mes, pois podedes tamén axudarnos e tamén decidir algúns contidos, como por exemplo, en febreiro, a que xogo lle damos. Está entra a cousa entre sufrir co Celeste ou sufrir co Hollow Knight. Así que, se entradas en patreon.com/recunchogamer, pois o link na descripción do vídeo ou do Spotify, pois podes aí votar e alguna cousinha máis. E polo demais tamén pois daré gracias a xente de Alita Comics que está outra semana máis connosco aquí no Recuncho Gamer. Xa sabedes tedelos en alitacomics.com e se vos pilla preto Santiago a Coruña, pois tedelos na Coruña en Rúa Panadeiras número 49 e en Avenida Fisterra número 99 en Santiago en Rúa Nova de Baixo número 2. Xa sabedes, manga, anime, libros de videoxogos varios, que aparte bueno, hai moito material. Magua que de momento ainda non hai libros en galego, pero isto non é culpa da Alita. Isto é cousa da industria editorial. Pero bueno, hai cousiñas interesantes como, por exemplo, a enciclopedia Master System. Estou vendo por aquí cousas, moitas cosas. Pasados por alitacomics.com e xa todo listo. E lembrete, John Amil existe, pero hoxe está comentando no YouTube. Poderlo ler e seguir e decir máis cosas aquí nos comentarios que deixes no YouTube. Bueno, pois mentres damos unha volta, que facemos co Recuncho Fighter que pediron por aí. Imos despedíndonos hoxe amigablemente. Graciñas, Lara, por outra semana máis. Nada, graciñas a vos. Está ben que acabara a música para que falases. Estamos aquí por a radio hoxe. Dixen, que presión. Graciñas a creaciones. Chao. O resto da xente que está no Twitch, tamén graciñas por outro martes. Bye, bye, chao. Boa noite. Chao.